programa ofrecido por... Pois de novo, estamos con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a Xosé Manuel Merelles, director xeral da Axencia de Turismo de Galicia. Benvido, señor Merelles, como estamos? Moi ben. Ve vostede viaxar moito por aí na promoción internacional, pero logo imos máis alá. Me gustaría antes que estamos a un mesiño de pechar o ano 25 e eu creo que de momento, e todo está previsto, de que sexa o mellor ano da historia do turismo de Galicia, non? Que balance fai así a un mesiño, señor Merelles? Pois a verdad que as cousas están indo ben e agora mesmo estamos medrando alrededor de un 1%, tanto en cuanto a visitantes como a noites. É un ano que vai como parecido ao ano 2024, que foi un dos mellores anos turísticos da historia de Galicia, e aínda pois, nos queda por diante os datos do mes de novembro e de decembro, pero todo apunta a que medraremos tanto en visitantes como en noites en establecementos turísticos de Galicia. E o mes que falta todavía un mes fuerte para Galicia, porque temos o Nadal, estamos en campaña de outono gastronómico, estamos en campaña de bono turístico. Como están funcionando isto e que expectativas temos? Ben, son elementos que nos puxemos no mercado para facer fronte á estacionalidade do turismo. Hai que lembrar que o turismo pois, é unha actividade moi estacional. Desde logo, todos viaxamos cando temos oportunidade e adoita ser cando temos vacacións. Do que se trata é de que ao longo de todo o ano exista unha oferta e que todos nos poidamos beneficiar pois, da actividade turística ao longo de todo o ano. E para iso, pois, desde Turismo de Galicia incentivamos pois, algúns produtos. Un deles pois, é o outono gastronómico en Turismo Rural de Galicia, que este ano cumple a súa 19ª edición. Participan 78 casas das 4 provincias e é un produto que combina a gastronomía de temporada, concretamente de outono, con estancias en turismo rural. Desde a primeira edición foi un produto que cuallou perfectamente e agora pois, un dos máis demandados. Teño que decir que ao longo destes 19 anos pois, foron máis de 6 millóns de euros os que se xestionaron con este produto, que foron pois, a incrementar as ganancias do sector, neste caso un sector moi obxectivo que é o turismo rural. E por outra parte, pois, o bono turístico que se implementou durante aqueles 2 anos de pandemia e que en primeiro momento era un xeito de incentivar a demanda turística e a través de, sobre todo, dos traballadores do sector sanitario. Era como un premio a vez que se incentivaba, pois, era un recoñecemento ao seu labor e se incentivaba tamén pois, as estancias en hotéis e establecementos turísticos. Continuamos, logo xa fora de pandemia, coa aposta, co desenvolvemento deste produto, e hoxe temos que decir que se converteu pois, nun elemento fundamental para a desestacionalización turística. Temos que decir tamén que puxemos a venda uns 16.000 bonos. Neste produto a Xunta achega 1 millón de euros e 1.600.000 os compradores dos bonos, e eses 16.666 bonos se puxeron a venda un venres e o domingo pois xa non había ningún. Hai que decir que previamente hai que abonalo, non? Se un quere descargar o bono hai que abonar, e iso pois dá unha idea de o ben que funciona, non? E hai que decir tamén que este produto funciona entre o día 15 de setembro e o 25 de decembro e inclúe pois, a temporada baixa, é un incentivo
para a ocupación dos hotéis de Galicia e do resto de establecementos turísticos. E según datos que se deron a conocer estes días a través do Instituto Nacional de Estadística, os hotéis e as pensións en Galicia ingresaron nos 10 primeiros meses do ano, é dicir, hasta outubro, 408 millóns de euros. Sí, quizás esa sea a mellor noticia do turismo en este momento, que a rendibilidade do sector pois, vai medrando desde despois da pandemia, e estes 406 millóns de euros xa son un 6% máis que no mesmo período do ano anterior, o sea, entre o 1 de xaneiro e o 30 de outubro, o 31 de outubro deste ano. Esa é a grande satisfacción, que o sector cada vez é máis rendible e que o turismo pois xenera unha actividade económica que medra, e medra tamén nesa temporada baixa, o cual indica que se está distribuindo pois cada vez máis os beneficios do turismo, tanto no territorio como no tempo. E as expectativas de crecimiento, polo menos a nivel internacional que ten o enoturismo, e esperemos que aquí tamén teña, é de que van a incrementarse ou posiblemente sea o sector que máis vai a crecer nos vindeiros anos. Sí, desde logo, todo o que supoña a experiencia co territorio e cos seus produtos que se xenera un determinado territorio, pois son elementos que están medrando, non só no eido do turismo nacional, sino sobre todo no turismo internacional. Hai que ter en conta que en Galicia hai 5 denominacións de orixe protegidas dos viños e que prácticamente están realmente nas 4 provincias, nunhas máis que noutras, Lugo, na Coruña probablemente con menor intensidade, pero é un produto que existe en todo o territorio galego e que ahora mesmo, pois, grazas aos incentivos que estamos transmitindo desde Turismo de Galicia, con axudas a que as adegas poidan vincularse con aloxamentos e tamén con restaurantes, son axudas que veñen a través dos fondos Next Generation, pois nas DOs poidemos sementar unha estructura que prácticamente en todas permite un crecemento desta actividade. Ademais, dentro de foi o Consello onte, pois unha liña de subvencións de 5 millóns de euros para que o sector e as adegas pois poidan contar con elementos de mobilidade eléctrica que permitan pois, bueno, que a experiencia alrededor das adegas e dos viñedos pois, sea cada vez máis sostible e cada vez máis acorde cos tempos. En definitiva, temos montado xa un sistema que permite que coa chega privada, evidentemente, pois todo isto poda medrar e que o enoturismo pois, se convirta nunha das principais actividades en Galicia, que agora está nun momento de dinamización e que con estas achegas e a iniciativa privada coidamos que se poña pois, bueno, a un nivel óptimo en canto a un dos principais recursos turísticos de Galicia. Claro, e hai que ter en conta que a gastronomía é un dos grandes motivacións, a segunda motivación pola cal temos a visita e somos tan atractivos, e a importancia que ten o sector dos produtos de Galicia calidade a nivel de calidade alimentaria. Bueno, non só fan país, non tamén é a nosa maneira de ser, a nosa maneira de vivir, a nosa tradición, a nosa innovación, porque hai moitísima aquí. E, bueno, sin que fagamos un análisis grande, porque acabamos de falalo co señor Alemparte, co Martín Alemparte, director do Agacal, pero sí que a vinculación que ten entre o sector turístico e o sector alimentario e viceversa, non? É dicir, de que xeito se complementan, a importancia que ten isto e que tamén para o clúster do turismo
que, lóxicamente, pois, vos pide máis implicación as dúas partes ou as dúas axencias, non? Sí, desde logo. Agacal é unha axencia, coido que de recente creación, bueno, leva uns anos funcionando, pero é certo que Galicia precisaba unha estructura para a promoción deses produtos acollidos a denominacións de orixes e a consellos reguladores. Turismo de Galicia ven desde hai moito tempo tirando da gastronomía e tamén neste caso dos produtos, pero é certo que un órgano de xestión de toda estes produtos acollidos a denominacións de orixes e, por suposto, con unha calidade garantida, pois para nós foi algo moi importante, porque nos permite avanzar a nós como Axencia de Turismo de Galicia na posta en valor da gastronomía desde outro punto de vista que non sean só os produtos, nas elaboracións, nos restaurantes de calidade, nos restaurantes temáticos, que aí está máis o traballo de Turismo de Galicia, en poñer en valor eses produtos, pero nas elaboracións e nas postas en escena. E entón, a verdade é que a relación é estupenda e moi complementaria, porque hai un departamento encargado especialmente de xestionar todo a promoción dos produtos galegos de calidade gastronómicos, e hai outro que complementariamente pon en valor turístico todo ese traballo. E canto axuda todo isto a Galicia e canto axuda principalmente ás zonas máis necesitadas que ven sendo o rural, non? Porque as rentas ao final vanse para aí. Sí, evidentemente, un dos panoramas que agora podemos observar no turismo galego, que é moi positivo, é esa desestacionalización. Cada vez hai máis ocupación hoteleira e máis visitantes nos meses que non son de temporada alta. Por exemplo, este mes de xaneiro o turismo medrou un 6%, en febreiro un 12%, e, por exemplo, o mes de abril, é certo que foi Semana Santa, pero medrou un 20% en relación ao ano anterior. Hai ese fenómeno da desestacionalización, pero tamén hai un fenómeno que é de desconcentración. Cada vez hai máis territorios do rural que se benefician da actividade turística, e é unha satisfacción comprobar como foi a Ribeira Sacra ou como foi a Terra Chá ou Terras de Celanova os territorios nos que máis medrou o turismo nestes 10 últimos meses. Que falamos de zonas de interior e moi vinculadas á gastronomía. Ahora estamos no tempo dos cocidos, estamos no tempo dos centolos. Este fin de semana no Grove vai haber un congreso internacional das cofradías. Acaba de pechar xantar en Ourense. Isto é Galicia, comer, non? Bueno, hai que decir que... E comer, beber. En Galicia hai máis de 300 festas gastronómicas, casi unha por concello. E a verdade que a gastronomía é un elemento fundamental social, sociocultural de Galicia, e esa exaltación que se fai dos nosos produtos e da nosa gastronomía, a verdade que é un reclamo turístico de primeira orde. E desde logo que, como ti comentas, isto axuda a que haxa cada vez máis visitantes, ou que os propios galegos visitemos outros territorios nos que non vivimos dentro de Galicia en épocas de pouca demanda. Eu só quero lembrar que hai 3 festas gastronómicas de interese turístico internacional: a Festa do Albariño, a Festa do Cocido de Lalín e a Festa da Lamprea. Por algo será. Hai que ver tamén como esa gastronomía que está unida ao entroido, ou esa gastronomía agora de tempada de outono, pois cada vez
ten máis atractivo para que nos visiten e tamén para que os propios galegos nos movamos polo territorio. E poñamos en valor todo eso, que ademais está habendo moitísima detrás de cada produto hai moitísima innovación, desde un pemento a un pan de cea, porque hai innovación na masa, na elaboración e no trigo, por moita tradición que se manteña, hai moito tal. Pero bueno, por aí que xa ando vemos, xornadas do Fireway, xantar xa falamos, promoción interna, quédanos algo por comentar ou imos xa internacional? Porque empezamos quédanos 10 minutiños. Nada, bueno, a promoción interna, estes produtos que non están fora da temporada alta, van en certo modo dirixidos aos propios galegos e tamén cada vez máis ao mercado nacional, ao do resto de España, porque non hai que olvidar que en Galicia hai 3 aeroportos que facilitan as chegadas e agora mesmo hai unha conexión coa capital de España moi razonable en cuanto a tempo e tamén estes produtos como o outono gastronómico son tamén produtos que poden interesar a un madrileño e que se pode achegar un venres, salir despois de comer, cenar en Meis, por poñer un exemplo, ou en Ribadumia, que estamos aquí, e regresar un domingo sin ningún estrés. Claro. Non nos podemos olvidar do camiño, nin, ademais dunha, ao mellor, menos coñecida iniciativa ou promoción ou iniciativa de promoción en Italia, na rexión de Véneto, da vía Querinísima, que ademais ten a conexión coa vía de Direino, coa ría de Noia, que sí, de Muros Noia, sí, de Muros Noia. Pois sí, isto forma parte dese coñecemento que se foi xenerando alrededor do Camiño de Santiago, do fenómeno xacobeo, fundamentalmente desde que se celebrou aquel primeiro xacobeo do ano 1993. O Camiño de Santiago é o primeiro itinerario cultural europeo, é un modelo para o resto de itinerarios que se foron creando desde aquela. E agora mesmo, pois, esta iniciativa da Vía Querinísima, que foi un viaxeiro que saliu de Venecia, fixo escala, unha das escalas que fixo foi en Muros, coñeceu a ría de Muros Noia e despois chegou hasta Noruega. Pois ese itinerario estáse tratando de poñer en valor por parte da rexión do Véneto, que é a capital de Venecia, e bueno, pois veñen buscar o apoio do Camiño de Santiago e a experiencia. E a experiencia como irmán maior dentro dos itinerarios culturais europeos. E que ben nos ven, non? Sí, nos apoiaremos esta iniciativa e transmitiremos todo ese coñecemento na xestión de a principal vía e a primeira de vía itinerario cultural. Cultural. Do navegante veneciano Pietro Cherini, que fixo a viaxe entre o 1431 e o 1433. Sí. Bueno, outra medalliña máis para o camiño, en que neste caso sea o camiño marítimo, non? Pola entrada da ría de Muros Noia. E ven vostede de Nova York, non? Sí. Acaba de chegar. Como están digamos que as iniciativas promocionais en Estados Unidos, e había tamén a conexión a través do aeroporto de Santiago con unha ruta que vai a este país. Pois a verdade que vimos con moita satisfacción desta viaxe, que tiña distintas vertentes. Por unha parte, desenvolvemos unha presentación da marca turística España Verde, da que formamos parte Galicia, Asturias, Cantabria e Euskadi. Foi unha presentación na que o recebemento foi extraordinario e, por outra parte, desde o punto de vista de Turismo de Galicia, pois tiñamos entrevistas cos principais operadores turísticos de Nova York e tamén aproveitamos para afondar no turismo cultural, lembrando pois
aquela viaxe que fixo a fotógrafa Ruth Matilda Anderson hai 100 anos, e por un encargo da Spanish Society, pois fotografou media Galicia. Ese traballo que se plasmou nun libro, pois tratámoslo de recuperar agora e firmamos un acordo cos responsables da Spanish Society para a cesión desas fotografías de hai un ano que realmente teñen un valor incalculable, porque é a visión de unha persoa americana fora de Galicia e como pon o ollo en nos distintos aspectos sociais, tamén culturais de Galicia, é moi especial velo. Entón, queremos que ese libro, que xa parte de unha edición que se fixo no ano 1934, pois pode ser un bo reclamo tamén como parte de turismo cultural, pero moi satisfeitos porque a verdade é que Galicia, que moi iba a decir hai 30 anos, é un destino recoñecible na contorna da costa este e sobre todo en Nova York, que é unha das cidades máis poblada dos Estados Unidos, e ver como os operadores turísticos coñecen Galicia e como eles están dispostos a xenerar máis produtos turísticos, máis rutas a través do noso territorio, pois é unha gran satisfacción, tendo en conta que os norteamericanos son agora mesmo os que máis gastan en Galicia e no resto de España, pero o gasto medio en Galicia está en 113 euros e os norteamericanos gastan 290 diarios, non? Tendo en conta o transporte tamén. E ademais, pois bueno, ahora mesmo os norteamericanos son os primeiros que fan o Camiño de Santiago e os segundos que máis nos visitan despois dos portugueses, o cual é un mercado que está en ebullición e que o que nos debemos o que debemos atender e debemos posicionar por estar ali con eles. E a verdade que tivemos unha reunión co presidente de ASTA, que é unha asociación, a principal asociación de axencias de viaxes de Estados Unidos, funciona por capítulos. Este era o presidente de Nova York, da contorna de Nova York. Estivemos en Connecticut con un operador TAU que fai uns viaxes boutique para clientes de moito nivel económico, e tamén, pois, bueno, estivemos con un operador que máis que operador é un club de viaxes para xente de moito nivel económico, e podo dicir que probablemente Galicia hai certos elementos que conforman parte desa oferta máis especial de Galicia poidan formar parte en breve deste club, o cual, pois, por un lado, temos o nivel top de viaxes, e por outro, pois, tamén temos viaxes de un nivel máis, decirlo así, viaxeiros de outro nivel que tamén teñen interese en vir a Galicia. Teño que decir que todos estes operadores sabían o voo de United, que vai unir Newark, que está en Newark, New York, con Santiago de Compostela a partir de maio, e todos ven como unha gran expectativa para tratar de vehicular cara a nós, pois, que haya fluxo. E tamén estivemos co director comercial de United, precisamente, e pensa que vai ser un voo que vai funcionar moi ben e que probablemente veña para quedarse. Ojalá que sea así. En casi menos de un minuto, Fitur, que será a outra, que aínda que é en Madrid é Feira Internacional, e estamos dentro da campaña internacional ou das promocións internacional. Supoño que aínda que non este acabado, pero xa está planificado e está todo en ruta, e hai que ir a Fitur, e vamos a ir a Fitur, non? Home, hai que ir. Eu levo máis de 30 Fitures, a verdade que xa coñecemos ben a dinámica de Fitur, pero realmente é fundamental, porque sobre todo é como marca o pistoletazo de salida do ano turístico, e non é só que nós estemos en Fitur, sino que está todo o panorama mundial do turismo. Para nós
sempre foi un elemento fundamental da nosa promoción turística e sempre apostamos por ter unha presencia o máis destacada posible. E isto, bueno, A competitividade é grande e hai que sí, estar. pero, bueno, ese traballo que ven de antigo, pois, deu os seus frutos. O stand de Galicia foi o máis premiado históricamente dos stands autonómicos como o mellor recinto de promoción turística. Iso é unha honra, pero, bueno, hai que seguir aí, e desde logo, pois, Fitur sí que é unha cita importantísima para nós. Ineludible. E xa para ir rematando, porque se nos vai o tempo, estaba vostede o 31 de outubro no Parlamento de Galicia para expoñer os orzamentos do ano que ven. Isto sí que é interesante, porque o sector está pendiente. Como, Sí. como se presenta o ano que ven e como estamos de orzamentos, señor Merelles? Vale, o ano pasado, este ano, 2025, tivemos os orzamentos máis grandes da historia do turismo de Galicia. Eu penso que os empregamos ben, porque o turismo medra dun xeito sostible, estamos medrando, como decíamos antes, a actividade turística cada vez é máis rendible, cada vez chega a máis lugares e cada vez ocupa a máis persoas. Hai que ter en conta que máis de 110.000 persoas están ocupadas no sector turístico, e deso se trata, de incentivar unha actividade que xenera cada vez máis riqueza para Galicia, dun xeito sostible e medrando tamén dun xeito ordenado. Creo que eso o estamos logrando. Temos cifras do Camiño de Santiago impensables hai unha década, que son, xa sobrepasamos os 526.000 peregrinos sin ningún problema no Camiño de Santiago, e penso que vamos seguir esa senda. A dinámica dos orzamentos para o ano que ven é moi semellante á deste ano. Temos unha merma, pero unha merma positiva, porque de fondos Next Generation que caducan o día 26, perdón, en xuño do 26, digo merma positiva porque iso quere dicir que os empregamos ben e que os investimos, e agora xa non os temos, pero medramos por aproximadamente 7,5 millóns de euros en fondos propios, e o obxectivo, pois, é preparar ese Xacobeo 2027 e tamén, pois, bueno, levar a cabo todo o que nos impón o plan estratégico que aprobamos o ano pasado, 2030, no que todos os departamentos da Xunta hasta o ano 2030 vamos a investir 1.000 millóns de euros arredor do turismo. Pois con isto remátase o noso tempo, perdón, pero temos o último minuto para decir o que queira como resumen ou como mensaxe ao sector xa de cara, xa estamos acabando o ano. Do que quere dicir, señor Merelles? Pois nada, eu o que quero dicir é que o sector turístico é agora mesmo un dos sectores económicos máis importantes para Galicia, e que todos debemos reflexionar un pouquiño e mimar realmente este sector, porque atrae a visitantes cada vez de máis nivel, que sexamos e manteñamos esa acollida que nos caracteriza, nos caracterizou sempre aos galegos, e que tratemos e vexamos positivamente pois unha das principais actividades económicas que agora mesmo hai en Galicia. Pois que se cumpla, que será bo para todos e para Galicia. Señor Merelles, foi un placer contar con vostede. Esperemos, a ver se somos capaces antes de Fitur de volver a conseguir unha media horiña de que veña por aquí, que nos fale máis xa sobre, digamos, que as planificacións e as presentacións que se van a facer dos xeodestinos en Fitur. Lle agradecemos moitísimo que haya estado hoxe connosco e lle desexamos unha moi boa noite. Moitas gracias. Igualmente, o placer foi meu. Moitas gracias, moi boa noite. Nos vamos a publicidade, amandos copatrocinadores, volvemos un instantiño e recibimos a David Castro, alcalde de Ribadumia e presidente da Mancomunidade dos Salnés. Non o perdan, hasta ahora mismo.